prohibido. O lindano é un elemento que os seres vivos acumulan con moita facilidade, xa que se asimila por inxestión, respiración e mesmo a través da vía cutánea. Ademais de que é bioacumulativo, polo que incluso baixos niveis de lindano poden ser moi perxudiciais pola exposición continua a ese produto que se vai acumulando na grasa das persoas e dos animais, que ou ben entran en contacto directo co produto, ou ben beben auga contaminada ou comen plantas cultivadas sobre terreos contaminados ou regadas coa auga contaminada. No ano 2015, a Organización Mundial da Saúde ratificou que o lindano podía provocar, ademais, tumores canceríxenos, encadrando o lindano no grupo 1 de produtos canceríxenos. É moi importante ter en conta que o lindano é un produto altamente tóxico e que os seus efectos, ao seren bioacumulativos, incrementándose co paso do tempo, supoñen un perigo importante para a saúde humana e para o medio natural. En Galicia tivemos a mala fortuna de contar cunha industria de lindano durante 17 anos. Falamos de Celtia, que sintetizou o composto na súa planta do Porriño entre o 47 e o 64. Neste tempo estímase, segundo o informe de Ecologistas en Acción, que máis de 1000 toneladas de residuos foron vertidos pola lesión. Hai algún informe que fala de ata de 10.000 toneladas. Debido á súa condición compactante, estes residuos foron empregados como material para a construción de camiños, estradas, así como en recheos en diversas obras, estendéndose o lindano por toda a comarca, agravando así o problema e dificultando, e canto máis tempo pase será peor, a súa localización para a conseguinte descontaminación. No propio terreo da fábrica construíronse vivendas de protección oficial 11 anos máis tarde do fin da fabricación do lindano, no 1975, sen que a zona fora descontaminada. Nos anos 90 atopáronse terras contaminadas no polígono das Gándaras e a veciñanza de Torneiros denunciaba cheiros a insecticida nas vivendas, polo que no 99 a Xunta de Galicia fixo unha actuación parcial de descontaminación que consistiu na retirada dunha capa superficial de residuos e o seu traslado á planta de residuos industriais de Somozas, e o resto dos residuos localizados foron obxecto dun proceso de impermeabilización e selado. Vaiáronse algunhas zonas para restringir o acceso e mesmo se plantexou a posibilidade de trasladar ás familias das vivendas sociais polos riscos da exposición a este composto. Traslado que non se chegou a producir ante a preocupación da veciñanza nunha situación de total vulnerabilidade e abandono diante dunha administración tremendamente irresponsable que non reacciona ante as evidencias, poñendo en risco o medio ambiente e tamén a saúde das familias de baixos recursos que vivían nesas vivendas sociais, que entendemos que isto foi determinante para deixalas abandonadas á súa sorte. Na actuación do ano 99, que a Xunta de Galicia levou a cabo co seu parcial plan de descontaminación dos solos, descubriu concentracións moi altas de lindano na superficie e nas augas subterráneas e de abastecemento. Os datos revelaron, así mesmo, que a poboación e o medio natural estiveron expostos a altos niveles de contaminación durante anos, co conseguinte dano irreparable debido á natureza deste composto. No mesmo ano 1999 realizouse un estudio no que se estudaron e localizaron zonas contaminadas e outras que potencialmente poderían estar tamén afectadas. 17 anos despois das actuacións superficiais da Xunta de Galicia, o chado de residuos tras as obras de saneamento no lugar de contrasto amosan que se mantén sen resolver un grave problema de contaminación que será perigo para a saúde humana e para o medio natural, o que fai imprescindible unha actuación da Xunta de Galicia para procurar unha solución definitiva. Neste momento, sobre os terreos previsiblemente contaminados, atópase un parque, coñecido en Porriño como Parque do Lindano, onde xogan nenos e nenas todos os días ou onde van as veciñas a desfrutar do tempo de lecer. Atópase tamén vivendas sociais, as vivendas do Lindano, onde viven preto de 100 familias, non lle chamamos nos así, en Porriño chamanlle así, as vivendas do Lindano e o Parque do Lindano, así como o colexio infantil, un instituto e diversos edificios da administración. E todo isto sen contar con lindano que se esparexou por Porriño e arredores. Nas últimas semanas, as análises realizadas pola Consellería de Sanidade arrosaron altos valores de contaminación por lindano en Porriño 100 veces superiores ao valor de referencia. Moitas persoas do lugar declararon, ademais, que padecían síntomas evidentes de contaminación. Como medidas preventivas, pediuse que se evitara o consumo de auga procedente dos pozos da zona e evitar o consumo de produtos da horta. Dúas medidas que, aínda que son evidentemente necesarias, non contrarrestan a exposición sufrida durante décadas ao lindano. Esta mesma semana aprobamos na Comisión Segunda, a raíz dunha PNL que presentou o Bloque Nacionalista Galego, unha serie de medidas que nos poden servir como punto de partida. En primeiro lugar,
rematar no máis breve prazo de tempo posible o estudo exhaustivo que o voceiro do Partido Popular nos informou que estaban a facer e que serían nos próximos días. En segundo lugar, unha vez coñecidos os resultados do estudo localizadas as zonas contaminadas, realizar en colaboración co Concello un proxecto de descontaminación das zonas afectadas e que este proxecto deberá comezar ao longo do ano 2018. En terceiro lugar, continuar adoptando, a proposta foi transaccionada, polo tanto foi unha proposta do Partido Popular, pero aquí isto vai ser nunha mentira, continuar adoptando en coordinación co Concello do Porriño as medidas preventivas necesarias para evitar riscos para a saúde das persoas. Digo de continuar adoptando porque ata o momento non se coordinaron vostedes co Concello do Porriño. En cuarto lugar, colaborar coa Confederación Hidrográfica Miño-Sil e co Concello do Porriño para garantir o abastecemento inmediato de auga á poboación afectada, o cal parece ser, por a información que nos trasladan dende o Porriño, que eso xa está indo a un bo ritmo e parece que vai estar bastante asiña. A veciñanza que ten pozo propio conectado a unha traída municipal, os pozos propios que están contaminados. Teño unha batería de preguntas que penso que non é preciso que ellas volva a ler, supoño que esas lería, pero fundamentalmente o que queremos é información ante a opacidade que está vendo con este tema, vendo que non comparece vostede por vontade propia ante unha situación de alarma evidente, como é a crise do lindano no Porriño, da contaminación por lindano. Sabemos que vostedes están tratando de non que será a alarma, de levar isto máis calado posible, pero é unha situación que da suficiente gravidade como para que vostede compareza, e como vostede non comparece, pois trouxemos unha pregunta urxente no anterior pleno e hoxe traemos tamén esta interpelación. E como lle digo, fundamentalmente o que queremos é información para saber, para que os distintos grupos teñamos información de que teñen feito, como está esta situación, e sobre todo para que a veciñanza ao final se lle acabe trasladando esta información, xa que non o fan vostedes directamente. Temos que denunciar a enorme irresponsabilidade da Administración durante todos estes anos, tendo coñecemento desta situación, que o tiveran ocultado e que non tiveran actuado sobre esta situación, e temos que tamén denunciar a irresponsable da día de hoxe, que 2 meses despois de que se subera desta situación, a día de hoxe a Consellería de Medio Ambiente non se presionou para estar ali coas veciñanza. Neste momento, no camiño que agora se cubriu, se asfaltou, onde se fixera a zanxa, hai restos de lindano polos laterales e que ninguén vai ali a facer absolutamente, o cal nos parece unha irresponsabilidade enorme e, sobre todo, un abandono enorme. Por suposto que a xente que leva décadas vivindo encima do lindano, comendo, bebendo, respirando lindano, o problema, seguramente, os que poden ter algún problema xa o teñen e non se vai resolver por correr un mes máis, dende logo, pero entendemos unha situación que provocou a Administración coa súa responsabilidade, sabendo que estaba isto aí e non actuando sobre elo, entendemos que o lóxico, por unha cuestión de respaldo e de atención a cidadanía, deberían estar vostedes ali con unha presencia moito maior e, sobre todo, coordinadas co Concello de O Porriño, que ata día de hoxe vostedes non teñen ninguna prisa, está todo todavía sin coordinar, e no Concello non saben que facer e vostedes tampouco están facendo nada. Por lo tanto, máis nada, na réplica seguirei. Por favor, denos toda a información que sexa posible do que teñen feito a todo agora, nos anos anteriores, do que teñen feito dende que se abriu esta crise hai 2 meses e do que teñen previsto facer de ahora en diante. Gracias, señor Pau. Resposta da